tal, señores e señores? Son as 6:30 da tarde, chegou o momento da cociña en directo na televisión de Galicia, chegou o momento do a voltas co prato. Xa sabedes que as receitas é cousa vosa, da xente que está na casa que nos mandades tantas receitas que non podemos máis que darvos as grazas e darvos amor. E ademais podemos facer outra cousa, traer cociñeiros, así que os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Bueno, este programa ten altibaixos, como todos os programas, sobre todo na moral dos nosos cociñeiros. E resulta que Xulio está moi contento porque non fai máis que gañar. Ou non, Xulio? Non me acorda perder, xa. Xa non te acorda? Xa non me acorda. Xa non sabes o que era... Vamos recordar hoxe, Begoña. Sí, porque Begoña, cando ven os martes e os mércores, ven con ganas de dar guerra. Sí. Sí que lle teño ganas de... Tiñalle ganas xa, fai uns días. Non sei, viu tan contenta mandándome mensajes así. O que quería é afundilo na miseria. Sí, venga por ele, hoxe. Bueno, pois a ver como podes afundilo na miseria. O caso é que temos unha receita maravillosa. Imos ver o que nos trae Carmiña, de San Sadurniño. Son Carmiña, son de Ferrol, do Concello de San Sadurniño, e vou vos facer unha receta de lenguado a salsa mariñeira. Nunha tixola, un pouco aceite, pica a cebola ben picadiña, o allo, o perixel, pocho esas verduras ben pochadas. Agrego o caldo do peixe, así un vaso del, medio vaso de viño. O outro medio vaso de bucho eu, porque senón sala mala a receta, sala moi seco o peixe. Deixo puchar así, tostar ben a fariña, peixe xa en filetes, o lenguado, e paso nunha tixola con un pouquiño de aceite, volta e volta. E pois eu suelo poñer con arroz. Bueno, espero que vos guste. O mellor do que dixo Carmiña foi medio vaso de viño para o linguado, a outra mitad pa nós. Pa nós, aí está. Nós tamén vamos seguir a receta de Carmiña de San Sadurniño. Bueno, linguado, non? Algo que se cociña toda a vida en Galicia, pero que a receita que se utiliza normalmente non é galega. No, suele ser francesa. Suele ser francés. Sí. É francés. De la France. De la France. A ver, que vas facer ti? Pois eu vou facer uns roliños, unhas popietas en francés. Unha popiette. Unha popiette en francés, que son os roliños dos lomos. Una miñer. A menear. Una miñele popiette. Riquísimas. Vale, perfecto. E o noso querido Xulio? Pois eu non vou facer as popiette, eu vou facer enteiro. Como dio Armanda. E despois sí que lle vou sacar os lomos a hora de emplatar. Eu vou facer unha menier, pero voulle dar unha voltiña máis a menier e vou rematar con un pouquiño de queixo parmesano e amendoa. Escoita, riquísimo. Ti que és medio vasco, como se diría menier en euskera? Menier. Igual. Vale. Pois veña, a cociñar, rapaces. Quedo con Begoña, ti marcha co teu linguado por aí adiante. Antes de nada, telo claro. Teño clarísimo. Bueno, sí. Fixen un montón de veces. Espera, mostra o linguado á cámara. Mira. Que se vexa aí, mira que bonito. Mira que peza máis bonita. Vale. Agora quero que lle enseñes á xente que está na casa, porque probablemente a xente non saiba, como nada un linguado. A ver, espera. Vamos ver, é un peixe de fondo. A ver, como nada un linguado. Así, de lado. No, a ver, como? Así de lado. Así. O sea, que se moven así, ¿no? Que tío, claro, mírache así. Sí, mira, claro, de lado tamén. Vale. Non ves que ten os dous ollos? Sí. Mira, vamos alá. Mira, é moi fácil. Dámoslle un cortiño aquí e tiramos un poquinho do pelexo para arriba. Ves? Así. Sí. Aí. Porque lle vamos a quitar... Sí que se está vendo na casa, sí. Mira, vamos a quitar. Vou non facer así para que se vexa ben. Vale. Aunque non é o meu... É mellor de outra vez. Tiramos así. E sale enteiro. Ves? Xa está. Un aplauso para Begoña, por favor, un aplauso. Fixadevos como limpo o linguado. Ahora vamos ca cara B. Vamos ca outro lado, veña. Ca outro lado, pois o mismo. Ala. Claro. Estes disimulan moi ben, porque mira, tú miras para arriba e tú ves color claro. Entón, esta é a parte que está por abaixo. Esta é a parte que está por... O sea, a parte que está por... Vale. Camuflense. Aí vai. Aí vai. No, esta... Chuei un pouco. Esa é como a piel do fuete, non? Sí. Hai que ir... É verdade. Hai que ir pouco a pouco. A piel do fuete ás veces non sale ben. Non sale ben, pero... Pois isto igual. Vale. Listo. Mi madriña. Xa verás que rica está. Que pasa? A facer super sencillos, rápidos... Pasado. E riquísimos. Mira, e agora para abrir, para simplemente sacar os lomos, o que facemos é meter o coitelo e pouco a pouco tiramos para baixo por a espiña. É seguir, claro, sigues a liña, non? Sigues a liña. Aí. Vale. Aí. Mira.
Que maravilla. Isto, por exemplo, podemos facer con outros peixes de fondo, vale? Con outros peixes planos, deste estilo. Unha cedía, unha solla, vale? Incluso co rapante tamén o podemos facer. Ben, sacamos os lomos, facilísimo. E outro corte. Isto, claro, entón sacas o lomo xa e xa vais en espiña. Xa vais en espiña, Xa claro. non tes espiña ninguna hora de comelo. Sí, sí. Son máis lista que Julio está esperando aí para que lle queden as espiñas despois. Pero bueno, me chocai. Hai xente para todo, verdad? Sí, sí. As soberbias caen, Por certo, recordade a xente que nos está vendo na televisión de Galicia que pode chamar ao programa. E recordade que podedes chamar ao programa a Voltas co Prato e comentar como facedes vos o linguado ou que peixe de fondo facedes, que tipo de receitas é a que vos gusta cociñar día a día ou en días especiais na casa. E imos repartir cartiños, 50 euros dunha vez, 50 doutra, xa sabedes como todos os días na Voltas co Prato a televisión de Galicia. Mira, agora esta parte é da pel. Vale, entonces isto é interesante que o vexas, porque senón os rolos despois a hora de fritilos abren. A parte da pele está la poñendo cara abaixo. Mira, xa te enseño agora rapidamente. Veches que eu botei un poquinho de aceite e un poquinho de sal. Sí. Vale, o último que deixamos, este é a parte da piel. Vale. E agora enrollámoslo así. Aí. Por qué? Porque esta parte vaise pegar moi ben a hora de fritilo. Da outra maneira ábrenos, e desta non nos abre. Fago outro. Sí, por favor. Queda super bonito. Sí, é que entón, quedan moi bonitas. botaslle o aceite a Bótalle o parte aceite. contraria da pel. Exactamente. E quitemos a pel. Vale. Imaginámoslo. E por debaixo o E aceite e o agora sal. metemos o dedo. É como se estiveras enfiando. Ras. Listo. E isto é o que se chama ou se lle denomina popiet. Popiet. É popiet, Sí. as popietas. non? Popietas. Popietas aquí, comúnmente. Vale. Aí. E agora vou seguir sacando estes. Vale. E vou facer dúas máis. Vale, pois mientras ti sacas sobre que xa o vimos. Perfecto. Vamos ver a Xulio. Veña, con Xulio, vamos alá. A ver, Xulio, querido. Que raro. Que tal a popiet? A popiet moi ben. Ahora, verte a ti con manteiga. Mira, verme a min con manteiga, a menié de toda a vida é con manteiga. Por iso che gusta tanto a cociña É unha francesa. receita francesa. Claro. Entón, mira, eu o primeiro que fixen foi dourar un poquinho as amêndoas, vale? vale. Que son as que vamos a utilizar despois. Douralas como sempre, non tiralas simplemente. Saltealas un poquinho e nada máis. E agora teño aí a manteiga e un alliño laminado, Ajá. que agora tan pronto empeza a dourar, que xa case está. Vale. E voulle botar o linguado inteiro, ca piel e con todo. Porque a min gustame poñelo ca piel porque gustame o dourado que lle queda a piel. Pero non contaches todo, ten un corte. Fixen un corte, claro. Pa Amigo. que? Pa que axude a cociñar Aí está. todo o largo da espiña. Vale. E outro, Por detrás, unha por porque pa abaixo. que axude a que se cociñe antes e outra para que me sexa despois máis fácil sacar o lomiño Entón, eso é inteiro. un truco, non? Podemos dicir que é como un Podemos truco dicir para que se é un faga, truco, non? eso é. Vale. Entón, agora, poñémolo aí. Simplemente que se vaya, Que se que se faga. vaya marcando aí. Oye, E mentras... Pois, mentras, sabes que vamos facer? Que? Chamar a convidada de hoxe. Ah, bueno, para que é unha Xulio, boa idea. que é o É que unha quere, boa se é idea. propieta ou quere a menía que está facendo aquí Xulio. Que entre, por favor, a nosa convidada de hoxe, que pase Carmiña de San Sadurniño. Un aplauso para ela. Hola, Carmiña. Hola. Que tal, como estás? Arrímate aquí para diante. Como estás? Cheira ben, Verdad? moi ben. Ves, xa Verdad. chegaches xa cheira ben. É A ver, a manteiga, que a manteiga para isto non falla. Ti fala con manteiga tamén. ti fala con manteiga, Carmiña. Eu con aceite. Vas, aceite, moi sí. ben, Xulio, moi ben. Non Conoces, sei. Pero ole ben, Ole ben, verdad. Ole ben. Pero nótese que Sí, coñece a convidado. Oye, non é a primeira vez que cociño. Que cociña o rapaz? No, ni sabe. Sí, Bueno, sabe. e Bueno, a ver, despois- que che conte, veña. Mira, dobrei uns alliños na manteiga Sí, e agora sí. estou marcando o peixe. E mentres, en vez de zumo de limón, voulle botar zumo de lima, porque non vai darlle un poquinho menos de acidez, Entón, Vale. simplemente, exprimila e despois engadila aí para que vaya fervendo co... Ah, vale, o único que faz é exprimila e botalo na tixola. Claro. Xa está. Nada máis. Claro, o lenguado... A ver, o pescado, o cítrico sempre lle vai ben. Sí, sí. E o lenguado particularmente, como ten esa carniña tersa... Mira. que bonito, Mira. Buah. Como ten esa carniña tersa, ves como xa nos Que vai, pasa, nos que vai pasa, indicando... Carmiña, podes cheirar, Podes, achégate aí. Que? Carmiña, que? Ben? Un 10. Un 10. Pois a ver, Begoña, un 10, como lo A ver, superas? a ver como supera A ver como Begoña, supera. A ver, vamos a intentar. No, o lenguado menía sempre se fixo así enteiro, de feito. Cociñado na propia menié, que despois entre a gelatina do peixe, a lima e a grasa facemos que ligue un poquinho a salsa. As típicas BBCs, bodas, bautizos, comunións, sempre ve linguado, é algo moi habitual, non? Sí. Que pasa? Que un peixe que non é para todos os días, pero como Claro. dixo Begoña, esta mesma receta podes utilizar con outros peixes. Claro. Co rapante vai moi ben. Todos os peixes que vemos na Carmiña, as bodas as que pescadería. vas ti ou as que fuches, había linguado. Algún sí. Sí, non? Sí. Nas boas. Donde había posibles, Sí.
Sí, non? Bueno, ás veces o que non pode Intenta. intenta E despois estirarse. quen paga o pufo? Ai, Ai, ai. pais e os abuelos, que sei o que. Bueno, ahora xa hai poucas bodas. Agora xa non se casa ninguén. Vamos ver a Begoña, vente. Bueno, Begoña está facendo algo bastante distinto, bastante distinto ao que propoñías ti. A ver, contalle, Bego. Bueno, pois vou facer tamén un lenguado a menier. E o que fixen foi deslomar o lenguado, sacarlle os lomos para que non teña ningunha espiña. Entonces estaba explicando como se enrollaban. Así, para que nos queden ben cerradiños. Así. Porque así non se abren. Así non sabe. Entonces, agora paso por un pouquiño de fariña de castaña, porque estamos en temporada. É fariña de castaña? Sí, neste caso sí, usei Maravilla. fariña de castaña. Ai, mira, que Entonces- nunca usei eu fariña de castaña. Ves, pois mira, Pero nunca, bueno, a castaña... nunca te vas deitar se saber algo. Sí, sí. Sí, É é como unha aprender fariña unha cosa que máis. queda moi crujiente, Sí, sí, sí. moi rica. É como moi de domingo, non? Sí, a ver, é un pescado mar de festo, sí, pero bueno, cando está en temporada tampouco está excesivamente caro. E bueno, para iso, para unha festa, para unha reunión familiar. Además, isto é facilísimo de facer. Quer dicir, se o compras, pódelo conxelar sin problemas. Se o compras, podelo congelar. Sí, Sí. sí, sí. Filmado, sin problema ningún. Tes problema. Eses son cherries. Que vai ser o meu acompañamento. Cherries alargados. Cherries alargados. Son cherry espera. Bueno, Carmiña, tenche que facer a pregunta antes de mandarte á zona dos sufridores. Quero que me digas a quen ves mellor dos dous. Home, eu vexo bastante ben os dous. Home, xa, Cada un é o seu, O seu estilo. é o seu estilo. Pero Pero se ti este está así un pouco máis pa... A ver, así, se queres facer así unha boa cea xa, para unha para persona sorprender, así, non? para sorprender. Claro, Sí. por exemplo, agora se quero sorprender a rapaza, Sí. fagolle así. Sí. Xa está, vale. O sea que de momento, con que Vamos nos ben. quedamos. Vai Vamos ben, vai ben a cousa. Vale, vai ben a cousa. Pois vamos dar un aplauso a Carmiña de San Sadurniño que se vai sentar ali na zona de sufridores. Moitas grazas por vir ao Voltas co Prato. Un aplauso para ela, por favor. Maravillosa Carmiña de San Sadurniño de Ferrolterra, que nos encanta que veña xente de todos os sitios de Galicia. Por favor, vídeo programa, mandade receitas. A ver, creo que temos unha chamada por aí. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Celia, Hola, estás aí ou non? estou Ah, vale. Oiche, de onde eres? De Cangas? de Cangas, sí. Es como me gusta o morrazo. A ver, quero que te molles ti, xa que aquí Carmiña non se mollaba tanto, móllete ti, a ver. Cal das dúas receitas che te mellor idea? Pois a verdad que as dúas me teñen moi boa pinta. Xa. Pero é que a verdad que está facendo Begoña ten unha presentación increíble. Eu Verdad. penso que hoxe vai triunfar Begoña, Intentarémolo. É todo fachada, é todo fachada. Foi falar. Bueno, Celia, a ti gusta o linguado? Sí, a min gusta o lenguado, encántame. Claro, sendo de costa tamén, non? No, home, claro. E como fas ti, como eles ou non? A ver, eu suelo facer a plancha. Así acompañadiño cunha ensalada. Ah, e me amiga. encanta. Moi ben, Celia, pois mira, tes que vir un día ao programa, traernos unha receita, un linguado, unha Perfecto. nécora, o que queiras, traenos aquí e vente un día ao Voltas co Prato, vale? Sin problema, sin problema. Encantado de que veñas. Un bico enorme. Veña, un biquiño. Chao. Chao. Veña. Que maravilla, Chao, chao. que maravilla. Bueno, Bego, xa veixo que estás fritindo aí con esa fariña de Sí, castaña. mira que bonitos quedan, Hola, Teño unha pintaza xa, Mira. hola. Bueno, Roliño el fritindo. Xulio fritindo, eu creo que é o momento de que lle conte a Galicia 4 cousiñas sobre todo o que estamos cociñando hoxe, porque nas nosas costas galegas temos case de todo, así que non podía faltar o linguado. É fácil atopalo en fondos areosos e lamacentos, como estes que hai por cerca das cíes. De sempre foi considerado un dos peixes planos máis finos de sabor, como as acedías ou as ollas, que son as súas primas irmáns, poderíamos decir. É tan valorado que en Francia coñécese como perdiz de mar, e dali é originario o famosísimo linguado Meunier, que antes non faltaba en casi ningún evento familiar, como contábamos antes, de certa categoría, bodas, bautizos, comunións, menos deso nada. Agora coñecemos outras moitas preparacións e sabemos que cando é grande podemos facelo guisado. E se os atopamos pequenos no mercado, tampouco pasa nada, home. Probadeos fritidos, porque son unha maravilla. E, por suposto, probade as receitas que fan hoxe Xulio e Begoña, porque, como sabedes, señoras e señores, neste programa facemos cousas do outro mundo, pero para todo o mundo. Xulio, veña, contame. Que ben che quedou eso, Verdad? Sí. E non estaba escrito, que é o mellor de todo. Joder, como improvisa. É que hai que darlle, tío. Bueno, É así pois a eu vida. vou empezar, o peixe, como ves, se sigue facendo, botelle unha pouquiña auga, el ten
o zumo da lima e a manteiga. É super chula a salsiña que che queda, non? A cor que queda, o líquida que queda, sí, sí. E agora vamos a botar un poquinho de nata para axudar a ligar. Ala. Un puño por cada lado. Nata, manteiga... Nata, manteiga e queixo que vou mandar tamén. Bueno, está ben, é o que tens que facer. Ola. Ves? Mira como xa vai. A ver. Buah. Uf. Dios, é que isto, quer dicir, tes unha festa na casa ou venche alguén así de improvisto. Sí. Dincho, estás na casa, tal, non sei que, non sei que. Si faz isto, canto che pode levar facelo? Nada, isto xa ves o tempo que está levando. Nada. Estámoslo facendo despaciño que se pode facer a lume vivo, Con máis caña, non? Vale. Entón, que máis vas facer? Por outro lado, eu vou utilizar, normalmente utilizaríamos pataca, vamos a utilizar outro tubérculo para non repetirnos tanto, como é o boniato. Isto é o boniato. Como é o boniato. O famoso boniato, que está tan de moda. Sí, ahora está de moda, entón por eso dixen, pues vamos a dar un poquinho de... Claro, pero ti no supermercado, por exemplo, telo así, non? Eso é. Prefiro, no supermercado telo así, con pel. Eso é. Aquí xa se ve por dentro. Teño aquí xa pelado. Vale. E teño envolto nunha servilleta mollada, porque así evitamos que se nos oxide. Isto sirve para o boniato, sirve para a pataca, sirve para todo. Trucazo. É un trucazo, sí, claro. Porque despois tas cas patacas e oxídense, pero... Tens que ter un bol con auga na nevera, pero se tes unha pataca sola que che sobrou... Vale, podelo envolver en papel e deixalo mollado, e non se oxida. Eso é, non se oxida. Está, mira, como se estivera recién pelado. Entón, vou nos relar... En pequeno. Reladura pequena. Sí, como se foran uns fideos. Vale. Vou baixar aquí a isto que... Por que? Que vas facer? Porque vou nos caldar... Queres que che baixe isto? Non, xa baixei, xa baixei. Non, eu creo que lle dedes caña a isto, Non me fajas moito caso. Tens razón. Sí, eu creo que... Menos mal que estás. Eu creo que... Acabamos de descubrir para que sirve cañotas. Espera, baixe, que ainda está moi alto isto. Non, xa está. Isto, así, o 5, aí. No, 5 non se me fai. Bueno, pues dai un pouco... Isto, Este, sí. Vale. Estarme liando, cañotas. Mira, ves, estou relando como se fora zanahoria. Vale. Pero isto ten a textura da pataca e dai un toquiño un poquinho máis doce que nos queda moi ben. Que é un pelín máis doce, que nos queda moi ben co ácido da salsa da lima. Pero que vas fazer? Valo botar? Vale, cocer. Vou nos caldar aquí un pouquiño e despois é como se fóramos facer un puré, pero non imos esmagar. Hai que probalo porque paga a pena, Sí, a min o boniato, de feito, é algo que fai pouco que se empezou a poñer de moda, por dicirlo así, pero sí que agora incluso moitas cartas, verdad? En moitos sitios hai o boniato. Bueno, a ver, cada vez está todo máis globalizado, está claro, pero que non te atreves co boniato, faz isto mismo con a pataca, Sí. Non, pero o boniato está bo, é que é como a pataca. É como a pataca un pelín máis doce, por decirlo así. Mira, mentras nos escoce isto, xa ten a nata, ten a lima e ten a manteiga. Entón vamos a botar un poquinho de queixo parmesano. Buah, eso vai estar espectacular, Claro, vamos a botar así. Con parmesano, así. E agora vamos a dar a volta, porque por o lado de abaixo xa está cociñado prácticamente de todo. Hola. E vamos a terminar de cociñar aí. Bueno, vai nos caer a baba hoxe na Voltas co Prato. É maravilla de Xulio, o de Silleda, vamos con Begoña a de Berín. Veña. A ver. Que pasou? Que foi? Nada, vou botar as papietas. Tache remontando, Sí, está remontando. Bueno, dame igual. Mira, vou botar as papietas aquí nesta manteiga, que xa teño así cociñada, con uns trociños de lima, e os cherries. Aí. Vale. Vamos a recordar a xente que son as popietas. As popietas. As popietas, vale. Son os roliños que fixen cos lomos de lenguado. Perfecto, pois mira, pregunta de concurso. Como se chama a técnica que lle aplicou Begoña ao seu linguado? 50 euros en xogo, como se chama? Popietas. Como? Popietas. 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 Aí teñen, 664 483 419. Podedes comezar a chamar ao Voltas co Prato, vale, que vamos repartir cartiños. Veña, que máis? Mira, estou facendo agora unos... Que é iso? Mira, un invento que fixe. Pero que é? Un pouquiño de ceboliño. Un pouquiño de ceboliño. Mira que fácil, sacolle así uns liscos. E métele un pouquiño en auga con xeo. É un adorno, pero queda super bonito. Se llevar a fazer a túa moza, queda ben. Conquístala, sí. Pero por que queda ben? Porque queda moi ben, xa verás que bonito queda. Vale. Mira. Vale, se dis ti. Ahora vouche facer a salsa. Aí vai. Ben lanzado hoxe, Begoña, Mira, lima. Un pouquiño de lima. Lima, cherries. Que máis lle botaches? A manteiga. As popietas. E xa está. Xa está? Xa está. E agora ligámoslo un pouquiño co limón. Ves que empeza a ligar? Sí, ule así a acidez, sabes? Mira, botámoslle un pouquiño para refriar a salsa.
Que esta é unha salsa que non pode estar moi quente. Vale. Para que ligue ten que estar así. Mira como menea. Mira a temperatura. Dalle, Xulio, dalle, que estaba quedando moi bonito, mira. Vamos, veña. Menéate. Mira, como se menea. Veña, vamos a repartir ou intentar repartir 50 euros. Hola, que tal? Boa tarde. Hola, Estefanía, sí, desde onde nos chamas, de? Mondariz. Ai, que bonito Mondariz, moi bonito Mondariz. Bueno, Estefanía, ti eres de linguado, sí, non? Sí, Sí, gústache. sí, sí. Sí, nada máis que sí. Sí, justo. Veña, Estefanía, por 50 euros, como se chama a técnica que lle aplicou Begoña ao seu linguado? Popietas. 50 euros, que marchan para Mondariz. Ai, Estefanía, que che parecen as receitas? Cal che pinta mellor? A papieta, a menía que está facendo aí Xulio. Xulio. Xulio! Toma. O único que dixo foi Xulio, non dixo nada máis. Bueno, por nada, pois Estefanía, a ver se gaña Xulio, xa o veremos, A tens ver, que vir a un ver. día aquí ao programa, vale? Vale. Veña, un bico enorme. Parabéns por eses 50 euros. Me cae, Que isto cae? Esta era un pouco de Xulio. Era de Xulio. Era de Xulio. Era do equipo de Xulio. Era do Team Xulio, sí. Que che falta por Mira, aquí? faltame por votar agora os berberechos, que yo vou votar Bueno, así. berberechos tamén. Sí, berberechos de Noia. Bueno, Mi má de Noia. Sí. Da Ría de Muros Noia, mira. Mira. E Fixadevos, agora vamos a dar un pouco de calor para que se nos abran. fixadevos que fácil foi, Dende que comezou o programa, fixadevos en que pouquiño tempo fixeron isto. Sí, nada. Que maravilla, é o aspecto, ben que recende. que Linguado, ben 4 quedas. cousas. Linguado, berberechos, tomates, lima, Xa está. manteiga. Ter de todo aquí. na Volta a Riquísimos. Mira, ya algo de mau, que tamén... Algo de- A ver. Claro. Pensar pouca. que decimos que un cociñeiro sin produto, Sí, pero tamén un bo produto cun mal cociñeiro, tamén mala nos cousa. faz. Tens razón que tamén nos desfaz. Vamos ver que fai Xulio mente remata aquí, Begoña. Moi ben. Veña. bueno, Xulio, pois que? mira, eu xa terminei Ti de escocer o... eres bo cociñeiro ou tes bo produto? Eu teño de todo. Eres bo Ainda cociñeiro? por riba, man izquierda. Vale, moi ben, home, claro. Bueno, mira, aquí teño un Veña. poquinho de manteiga e un poquinho de perexil. Vale. E o boniato que escaldei, entón agora vámolo mesturar todo. Vámolo mesturar aquí hasta que se desfaiga, A ver, que se desfaiga a isto manteiga. tense que ver na casa, ves? Aí, vale. Aí que se vexe, ves? Ostras, xa vales para dúas cousas, Mira, pa dúa. Pa dicirche como facer ben o teu traballo Sí, tamén. manda aí. Mira, está un poquinho escaldado con un poquinho de sal. Ajá. Simplemente escurrido despois, primeiro relado. Que maravilla. Entón temos como se fora o aspecto dun cabelo de ángel ou Sí. dun puré moi rústico. Sí, sí. Eso que valo poñer como acompañamento. Isto vai ser non? a guarnición A do... guarnición. Claro, repito, que non che gusta o boniato como che dixen Pataca. antes, pois unha pataca, ou senón, pois, ou como está facendo ela uns tomatiños, ou salteas simplemente unhas verduriñas, o que máis che guste. Isto Incluso é... poderías facer un puré de pataca. Tamén, na cociña non hai nada... Non hai Non hai nada nada, non escrito. sei nada por sentado. Nada Non, hai por moito sentado. escrito que hai moitos libros, Bueno, vale. pero... Bueno, remataches, non? Eso é, rematei, agora estou para emplatar. Ti estás para emplatar? Cando este mande. E ti tamén, Begoña? Eu tamén. Estás Pois Sí. esperade. Vamos esperar 30 segundiños porque imos ver que é o que pensa Galicia sobre o linguado. Pero en 30 segundiños probamos as receitas de hoxe. Galicia, que pensas do linguado? Ai, o lenguado, se non fora tan caro, é un color marroncito, ten os ollos por ao mesmo lado. Gustavo Peixe. Moi rico. A mí o linguado non me gusta nada. Porque nunca o comín. O peixe de vez en cando, sí. Gústame moito. Provei nas bodas e nas comunións. De vez en cando hai que darse un capricho ou que? Proveinos no Grove, a verdade é que non me acordo como se facían. A plancha ou na sartén. Pero na cazola con ben sal e punto. Podelo facer incluso con almendra tamén, enfileteado. Pois con patata cocida. Cocidas, non fritas. Sí, con os cachelos cocidos. Con verduras á plancha. Eu botelle perejil a todo. Sí, perixel, allo, perixel e aceite. Así, sal, pimento con sal e ala. Que non dá traballo, Nico, está buenísimo. Está boísimo, dicía esa señora. É o momento de ver o empratado na voltas co prato e de comer. Agora, cando teñen que quedar aquí, na cociña da Televisión de Galicia. Xulio, que te estou vendo. Estou poñendo o boniato xa. O boniato. O que? O boniato. O
Boniato. O boniato. Pregunta de concurso. Pregunta de concurso, señoras e señores, por 50 euros. Con que acompaña Xulio o seu linguado? Con boniato. Con que? Con boniato. Aí está o teléfono, comecen a chamar porque imos repartir 50 euriños, vale? Vale, Creo que tamén debería ver isto a nosa convidada. Bueno, pues que te ve, parece? sí. Carmiña, vente para acá, anda. Vente para acá. Dámoslle un aplauso a Carmiña de San Sadurniño, que está con nós, con a volta ao prato, no día de hoxe. Carmiña, mira, bótate aquí para diante, podes mirar Mira, isto, Carmiña, podes xa que cheirar, tes, podes probar a salsa, podes mira facer o que queires. O punto de lenguado como está, Sí, sí. Jugosiño, e saleu limpiño. Entón, agora vamos a botar un poquinho da propia salsa por riba. Non é a primeira vez que cociña este. No. Ten bon xeito. E botamos Ten xeito. unhas almendriñas tamén. Mira, uns amendoas aí que torrou ao principio. Buah. E un poquinho máis de queixo. Buah. Este está listo. Pa sentencia. Está listo Pa pa sentencia. sentencia. Isto é unha maravilla, Sí, sí, sí. Fíxate que bonito deixou, Deixou moi bonito, Mirade que preciosidade. Mirade, boniato, aí está o linguado, as amendoas torradas, a salsa toda menía que lle fixo. Como non lles vai caer a baba na casa? Estalles caendo, eu enténdovos perfectamente. Vamos ver o de Begoña, veña. Eu enténdovos porque isto é... Mira que bonito. Mira. Bota para aí para diante para que se vexe. Madre mía, que presentado está, Pero vamos a ver, ó. Mira o que che dixen, os rizos Ajá. que fixen con ese ceboliño. Vale. E agora poñémoslle aquí, mira que bonitos quedan. Ceboliño cortado finiño, un pouco de xeo e auga e xa temos Ai, Carmiña, como te vas a decoración. Madre. No. Isto é moito. Isto é moito, É Carmiña. moito, Eu non pensei que Aí eran está. tan bons cando os fichamos, Son moi bons. Mira, Son moi bons. Temos os roliños, as papietas, cociñadas na manteiga, o berberecho, un trociño de lima e o tomate frito ao mesmo tempo co lenguado. Pois ponlle aí, ponlle Carmiña, chegou o teu momento, ponte aí. Aquí, mira, aquí estás ben. Aquí. Chegou o momento, Carmiña de San Sadurniño, de que vais probando os dous pratos, eu, mentras tanto, vou repartindo cartiños, pero ti vai probando os dous, Disfrutos, que é o teu momento, vale? E se queres mandar un saúdo a alguén, agora. No? No, ela xa prefire comer. Bueno, Ela veu o que veu. Os de San Sadurniño. Vamos repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Josefa, Sí, hola, buenas. de Rodeiro, non? De Rodeiro mesmo, sí. Que señor. bonito é Rodeiro, que bonito é Rodeiro. Hombre, aquí cómese moi ben tamén. Tamén se come ben, iso é certo, sí. No centro de Galicia en xeral cómese ben en todos os sitios, verdad? Sí, xa sabía eu. tamén, bueno, En Arzúa tamén se come ben. Tamén. A ver, Josefa, por 50 euros, con que tubérculo acompaña Xulio o seu linguado? Con boniato. Vale. Ai, que susto. Ai, Josefa, Ai, Josefa, que me asustaches, Pensei que non o sabías. 50 euros que van para Rodeiro, un bico gigantesco para ti, vale? Tens que vir un día. É como non me chegan os 50 euros. Como? Que dixo? Que dixo? De que forma me chegan os 50 A ver, euros? chegan. Non te preocupes, home, que ahora toman os datos e xa está, xa che chegan. Por correo postal, vale? Vale. Un bico enorme. Chao. Chao. Non sei que está dicindo, é que non a estou escoitando, non sei. Estaba falando. Moitísimas grazas por chamar, é un placer falar coa xente da casa e repartir cartiños. Bueno, Carmiña, que? Como estás? Espera, non me digas nada, estás ben? No, estou ben. Estaban ricos os dous ou non? Están ricos os dous. Sí? Cada un ten o seu sabor distinto. Claro, valen para dar na casa. Vale. Vale, pois voulle coller as maus aos dous cociñeiros. É o momento de que Carmiña, de San Sadurniño, que veo aquí ao voltas co prato con toda a tensión do mundo, diga quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe, as popietas de Begoña ou o linguado salsa menier de Xulio con boniato? Begoña. Begoña! Rompeu a xeira de Xulio Begoña. Aí está. Bueno, a vida dura como o caño todo da verdura. Sí. O deste tamén moi ben. Non, moi ben, Xulio, verdad? Este moi original e ten, non sei, pero... Mira, vou che dir unha cousa. Levaba moitos días gañando Xulio. Ves? Xa me chegaba. Xa lle chegaba. É que xa subíamos fomos a... Aí está. Pasáchelo ben, Carmiña. Moi ben. Disfrutaches? Sí, señor. Pois vente outro día, vale? Vale. Veña, marchamos, señoras e señores, marchamos. Quedan agora coa hora galega, mañá máis quen anda aí e máis a voltas co prato. Chao. Ata mañá.